chamando a la pequeña, pues, de decirnos que morreran, que mataron a Miñaray. Los obreros. Bueno, sí, ahora... los foros. No se sabe por qué era pedido los foros. A muller que acaban de escoitar era unha meniña no 1922, cando a Garda Civil matou a súa nai e a outros dous veciños aquí no lugar de Sobredo, no concello de Tui. Os feitos producíronse cando uns 2000 labregos intentaban impedir o embargo contra un veciño que se negaba a pagar o foro. Este monumento está adicado a aqueles mártires. Eles simbolizan esa loita secular dos campesiños galegos por facerse coa propiedade da terra. Diso é do que imos falar neste capítulo de Historias de Galicia. Dos propietarios da terra e dos que a traballaron. Estamos na Limia, unha terra que ten no cultivo da pataca unha das bases máis importantes da súa economía. As patacas da Limia bótanse nuns terreos que ata hai 50 anos eran o fondo da Lagoa de Antela. Este é o aspecto que tiña a Lagoa de Antela antes de ser disecada. De toda a terra agrícola que existe en Galicia, seguramente esta sexa a única que tivo sempre como propietarios os labregos que a traballaron. Non é o caso dos protagonistas da nosa primeira historia de hoxe. Este é o mosteiro de San Clodio do Ribeiro. A Igrexa, a través dos mosteiros, foi a gran propietaria da terra en Galicia desde comezos da Idade Media ata as desamortizacións do século XIX. Para salvaren as súas almas, os reis e os nobres fixéronlles inmensas doazóns de terra aos mosteiros e á Igrexa. Estes cenobios convertéronse en donos e colonizadores de enormes extensións agrícolas que lle las pedían a campesiños para que as traballasen a cambio dunha renda, valéndose dun contrato agrario de cesión de terra de moi longa duración, o foro. Estes son Álvaro de Camba e a súa muller Leonor García. Acaban de casar e, como a maioría dos matrimonios novos, queren establecerse pola súa conta. Veñen da parroquia de San Miguel de Lebosende e diríxense ao mosteiro de San Clodio do Ribeiro. Álvaro era escudeiro do conde de Rivadavia, pero obtivo delo permiso para casar e formar a súa familia. Álvaro e Leonor queren traballar un dos casares que son propiedade do mosteiro, o Casar da Ribeira. Estamos na provincia de Ourense, no concello de Leiro, na parroquia de San Miguel de Lebosende, concretamente no lugar de Ribeira. Aquí estaban as terras e a casa que os monxes do mosteiro de San Clodio lle arrendaron a Álvaro e Leonor o 28 de marzo de 1428. Fixémonos nas obrigas que lles impoñía aquel contrato de foro. Álvaro e Leonor xa coñecen as condicións que veñen impoñendo os monxes para arrendar as terras do mosteiro mediante un contrato foral. Eles xa non van ter que prestar servidume ao dono das terras como fixeran os seus antepasados. Vanlle ter que pagar ao mosteiro de San Clodio como renda unha parte da colleita anual, pero a cambio, o contrato que van a asinar outórgalles o dereito a traballar e a vivir nesa terra a eles e aos seus descendentes durante tres xeracións. Esta era a fórmula que utilizaban os mosteiros para fixar poboación no territorio e garantir rendas e melloras agrícolas. No mosteiro xa está todo disposto para que o notario Álvaro de Dacón lles lea as partes o contrato foral. A representación do mosteiro está encabezada polo abade Álvaro Fernández, o prior Frei Rodrigo e outros dous monxes que actúan como testemunhas. No documento establecese que o mosteiro de San Clodio do Ribeiro de Avia lles outorga a Álvaro e a Leonor para toda a súa vida e para a vida de tres sucesores deles os casares da Ribeira. Eses casares cédenllelos en foro coas súas viñas, herdades, soutos e leiras. Entre as condicións que lles impón o mosteiro está de converter en viña os terreos que agora están a monte nun prazo máximo de 5 anos. Das viñas que xa están agora producindo, Álvaro e Leonor teránlles que pagar a cuarta parte do viño ou das uvas que colleiten, e das cepas que planten novas onde agora hai monte, tanto eles como o seu fillo vanlles ter que pagar só a sexta parte da colleita. Estamos na sancristía da Catedral de Ourense.
No arquivo desta catedral está agarrado este documento, polo que o mosteiro de San Clodio lle concedeu en foro o casar da Ribeira a Álvaro de Camba e Leonor García en 1428. Nel están especificadas todas as rendas que o matrimonio tiña que pagar, entre as que estaba o décimo a Deus. Iso significa que, ademais, da cuarta parte do viño tamén lle tiñan que entregar unha décima parte de todo o que produciran. Pero, ademais de cobrar rendas, cal foi a función dos mosteiros galegos na xestión da terra? A maior contribución dos mosteiros á agricultura foi poñer a producir enormes extensións de terra que estaban a monte valéndose do foro. O foro, como forma de xestión da propiedade agraria, ten a súa orixe nas relacións de servidume da sociedade feudal. A terra era propiedade do señor, e os que a traballaban eran os seus servos. A aparición do foro nos séculos XI e XII significou un avance naquela relación de servidume. Os campesiños servos convertéronse en campesiños foreiros. As obrigas de servidume foron paulatinamente sustituídas polo pagamento dunha renda en especie consistente nunha parte do que produciran. Resumindo, pódese dicir que o foro consolidou ao mesmo tempo o dereito á propiedade da terra e o do campesiño a traballala e sacarlle o maior rendemento posible. Ademais, o foro estimulou a producción, porque o campesiño, canto máis producía, máis lle tiña que pagar o dono da terra, pero tamén máis lle quedaba para él. Con este dereito e este deber de traballar a terra, foi co que chegaron a este lugar de Ribeira os protagonistas da nosa historia despois de asinaren o contrato foral no mosteiro de San Clodio. Álvaro e Leonor van camiño das terras que van traballar o resto das súas vidas. Acompáñaos un monxe do mosteiro para explicarlles como deben cultivar a terra e plantar as cepas novas, como as deben cavar, fertilizar e podar, e sobre todo, como teñen que cuidar as uvas e elaborar o viño, que conforme ás normas do mosteiro, debe ser fermentado, puro, sen auga e con bo sabor. No Ribeiro, ninguén discute a autoridade ao saber dos monxes de San Clodio no cultivo e na elaboración do viño. Desde o século XII, os monxes do mosteiro de San Clodio foron os grandes impulsores do cultivo do viño na comarca do Ribeiro. Eles trouxeron as vides e plantáronas nas ribeiras do río Avia, nas ladeiras máis oleadas e puxeron a producir terras que quedaran a monte e deshabitadas. O viño necesitábano para os oficios religiosos, pero tamén para comerciar con él. Pero non só de viño vivían os mosteiros. Nun primeiro momento, os monxes mantiñanse do seu propio traballo nas leiras dos mosteiros. Pero a partir do século XIII, as propiedades destes mosteiros empezaron a medrar de xeito imparable, e os monxes, incapaces de cultivalas por si mesmos, tiveron que arrendarlas a quen as puidese traballar a cambio dunha parte da producción. Nas paneiras e nos lagares dos mosteiros galegos entraban cada ano grandes cantidades de produtos agrícolas como pagamento das rendas forais que eran a base da riqueza dos mosteiros. As rendas que recibía un mosteiro como o de Samos non as recibía ningún nobre, salvo o duque de Alba despois de facerse coas das casas de Monterrey, Andrade e Lemos. Os mosteiros obtiveron tan inmensos patrimonios por medio de doazóns e compras. Doábanlles terras os nobres e os reis para asegurar que a súa alma ia ir ao ceo e para formalizar alianzas co clero. Tamén había campesiños propietarios que preferían entregarlle as terras aos mosteiros e pagar unha renda por traballalas antes de arriscarse a que un poderoso lle las quitase e os expulsase delas. O caso é que os mosteiros, como a este sobrado dos monxes, viñan apropiándose desde a Idade Media do excedente agrario a través do contrato foral. As rendas que lles pagaban os campesiños permitíanlles estar de obras continuas. Pero a situación a partir do século XVI vai complicarse aínda máis para os labregos. Porque non só van ter que manter e enriquecer os mosteiros, senón tamén a unha clase social nova que se vai situar entre os propietarios das terras e os labregos que as traballaban. Falamos da fidalguía, da súa relación coa terra e do que vai tratar a nosa seguinte historia.